Moi bo día, querida xentiña de polo mundo adiante. Estamos a mediados de febreiro e hai que empezar a sementar o que despois que irades trasplantar na primavera. Así que invito vos a vir á miña horta e a mirar como se fai aquí na chousela. Ai, espera que non pode faltar. Eu e máis Nano invitámosvos a vir a mirar como facemos os sementeiros en esta horta. Para facer un sementeiro non é que haba unha fecha estipulada que haba que ter en conta. Vai haber dous factores que tes que ter en conta na túa zona, na túa horta. Unha delas é en que, máis ou menos, en que tempo podes ti empezar a plantar as solanáceas na túa horta, o sea, o tipo berenjenas, pimentos, tomates. Cando é a fecha que ti podes levar ese tipo de plantas xa para poñer no exterior. Non é o mismo aquí na miña zona, que eu vivo nunha zona costeira e a temperatura é como moi temperán, que, por exemplo, no interior, que hai uns cambios moi bruscos de temperatura, e ao millor en marzo ou incluso en abril aínda non podes plantar tomates á intemperie. Entón, esa é unha cousa a ter en conta. En que fecha podes plantar as túas plantas na túa horta á intemperie. E dependendo deso, vai a ser cando vayas a poder facer o teu sementeiro. Porque tampouco non é o mismo, por exemplo, sementar unha planta que tarde moito desde que é unha semilla hasta que é unha planta que podes levar para fora. Non é o mismo unha berenjena ou un pimento, por exemplo, que pode tardar 3 meses en estar lista para ser trasplantada, que, por exemplo, sementar tomates, porque os tomates en 2 meses e medio, dependendo do caloriño, da humedad. Esperade que dan o reportero, chegou aquí o reportero. Pois non é o mismo un tomate que en 2 meses e medio xa está listo para trasplantar, que, por exemplo, unha lechuga, que en 2 semanas ou 3 xa podes trasplantar. Entonces, eso, tendo en conta, cando ti podes plantar as túas plantas fora. É o tempo que lle leva a ser de unha semente a unha plantiña, aí é cando ti tes que facer o sementeiro. Por exemplo, aquí, en todo Galicia, pero sobre todo por aquí nesta miña terra, choveu moitísimo, o sea, tuvemos chuvias constantes desde noviembre. Xa se me fai tarde para sementar pimentos, porque estuven esperando a ver se o tempo iba un pouquiño máis á boa, porque eu non teño invernadero. Se tuveras invernadero é diferente, porque só os podes sementar incluso en diciembre ou en xaneiro, pero eu, como os teño que poñer á intemperie, pasouseme un pouco a data, porque aínda que os plante agora a mediados de febreiro, váiseme a maio, xa non me vale a pena sementalos, entón comprareinos para plantar directamente as plantas. E cos tomates íbame a pasar casi o mismo, entón o que fixen, como o tempo aínda non chama a boa, que vai a chover aínda moito, aínda fai moitas veces moito frío, o que vou a facer é, que vos vou a enseñar, en vez de facer o sementeiro como o fago sempre, comprín unha malla térmica, que isto pode ser o que vos salve si tendes que facer como a min o sementeiro na intemperie, porque este tipo de mallas que son evitan que lle dea o frío ás plantas, vai vos axudar moito para poder plantalas en tempo de frío, quero dicir. É un tipo de malla que, mirade como é transparente, pero é como quentiña, como unha manta que se a posas e xa notas o calor inmediatamente na piel. Deixa pasar perfectamente a luz do sol, e o que ten é que estar separada do cultivo que queiras proteger, porque fai como unha cámara, digamos, fai unha cámara de aire e polo menos uns 20-30 centímetros aínda que separar das plantas. Outra cousa boa que ten é que é moi económica, vale moi pouquiño. Eu esta cumprina por metro, porque tamén a podedes atopar xa como cortada de un diámetro específico. Esa é un pouquiño máis cara, bastante máis cara, pero esta eu encontrei en un sitio comprada por metro, por rollo, danche os metros que queiras,
creo que cumprín, non sei, 12 metros ou así, a valerome 2 euros e pico, o sea, está tirada de precio. E outra cousa é que non é tan delicada como parece, podese reutilizar moitos anos, se a gardas con coidadiño, e incluso se pode lavar e así, e podese gardar para utilizar outros anos, así que recomendo vola. Cando queirades sementar algo, cando fagades sementeiros, eu recomendo vos que compredes un saco de sustrato deste. Por que? Porque podedes usar igualmente a terra que teñades na vosa horta, pero van a empezar a nacer ao millor, antes incluso, outras ervas malas, digamos, non son ervas malas, pero van a nacer outras plantas mezcladas cas que vos mesmos sementades, e se non estades acostumbradas, podedes confundilas ou non saber cales foron as que vos plantástedes e as outras que nacen elas solas. E outra cousa tamén, se tendes que estar a quitar, por exemplo, as ervas malas de entre as sementiñas que vos plantades, posiblemente debilitedes moito as plantas do lado, porque teñen unha raíz tan finiña e tan débil que andar entre elas a arrancarlle as ervas malas, digamos que non é bo. Entón, o millor para facer sementeiros é sustrato da compra, ou se tendes tamén compost feito voso, o compost tamén vale. Eu vou preparar aquí nesta zona, vou a quitar o que é a propia terra que teño no bancal para añadirlle o sustrato da compra. O que fixen foi facer como unha camiña, baixarlle un pouquiño da terra que tiña o meu bancal, para lle botar agora unha capiña do sustrato da compra. E claro, estou pensando, diredes vos, é para que quitou a súa propia terra que podía botar xa encima? Pois sí, podía, pero así deste xeito quédame como unha beiriña, vedes, por aí, así todo por aquí, como de 15-20 centímetros, como profundo. E se, por exemplo, ven unhas chuvias moi fuertes de 2 ou 3 días e vexo que a tela lle deixa pasar demasiada agua, eu podo vir a poñerlle o meu invento mágico este das mamparas do baño vellas, e isto vai a evitar que lle dea moito máis o frío, tamén pode evitalo, pero se as plantiñas son así de grandes, teñen hueco aínda para nacer en ese espacio que lle quitín de terra, por iso yo quito. Gracias, nano, por pasar por riba do chisme. Son inventos. Se non tes un invernadero, tes que ingeniarte de alguna maneira para proteger as plantiñas, porque senón non poderías facer sementeiro. Terías que comprar todo xa para plantar. Eu tampouco non é que semente todo. Hai cousas que xa non semento, como por exemplo son os pimentos, porque os pimentos é unha planta que é un pouco máis resistente. Eu semento cousas que fai moitos anos que teño, que sei que funcionan na miña horta, que son como máis resistentes ás plagas que teño eu aquí nesta zona. Quero dicir, eu tampouco non é que semente de todo. Os pimentos, por exemplo, non, pero os tomates para min é moi importante ter os que eu quero. E esta é a miña maneira de gardar as sementes dos tomates, que para min é a mellor. Etiquetos ben, non poñolle a clase de tomate que é, e despois o que fago é abro unha servilleta destas e vou colocando as sementes separadas entre sí o suficiente como para que non teñan que pelearse ca planta do lado para crecer. E así sei que cada semente ten o seu espacio natural para poder crecer e anchear ben o seu tronco sin ter que competir por espacio para poder medrar saludablemente. Cando estas sementes empecen a germinar e a botar as raíces e a sacar para arriba a súa cabeza, van a ter a forza suficiente como para romper este papel. A parte, a humedad que lle vai a aportar o que vamos a regalos un pouquiño, é suficiente, o sea, non hai que quitarlle o papel para nada, por iso é super cómodo de colocar así. Vamos a empezar por unha esquiniña. Por experiencia propia, que xa probín de varias maneiras a poñerlle os carteliños, e en un par de meses ese carteliño borrouse de todo, aínda que o plastifique, que lle puxera plástico, que lle puxera non sei que, con rotulador permanente, sempre se borran. Entón, eu o que fago é para etiquetalos e saber que planta está en cada sitio,
o que fago é traerme unha libreta e dibujo aquí o sementeiro e así como vou pausando as sementes, voulle estipulando un sitio no dibujo do sementeiro. E así sei perfectamente, sin problema, a regar e que se me mollen as etiquetas que teño en cada espacio do sementeiro. Este tomate que acabo de poñer aquí e máis este de aquí son os dous a mesma clase, son amarillo melocotón. E escribo aquí, na esquiniña, porque é a esquina que pertenece ao cacho do bancal, poñolle aquí, amarillo melocotón. Non me estou inventando o nombre, chamase así, chamase amarillo melocotón. É un dos mellores tomates que teño na miña horta. Unha vez que teñamos asentadas ben todas as sementes ben escritas na libretiña, eu incluso delimito cada tipo de planta, cada grupo de planta, con unhas canas destas das máis finiñas, por si me falla algunha semente, para non quedar este ano sin ese tipo, por exemplo, de tomate, sempre gardo como de diferentes tomates por duplicado. Entón, para saber cal é, en onde está exactamente, porque unha vez que o cubramos de terra non vamos a acordarnos exactamente onde acaba unha e onde empeza a outra. E para iso delimito con este tipo de canas. E máis queda un traballiño como máis ben feito, máis xeitosiño, digamos. E agora que temos todo ben separadiño, toca empezar a cubrir con terra. Tampouco non fai falta enterralas moito, con 2 ou 3 centímetros de sustrato que lle botemos por arriba tamén xa lle chega. E unha vez que teñamos xa botada a terra, o que temos é que regar. E agora o que fago é colocar unhas canas transversales para delimitar exactamente cal é o espacio de cada tipo de planta. A mellor forma para poñerlle agora a tela para que aguante ben o vento e todo, para cubrilos e deixarlle espacio entre a tela e as sementes, que iso é moi importante para que a tela térmica faga o seu traballo, é cunhas varillas de ferro e un tubo destes que son da agua, que son semirrígidos, tendo en conta que o tubo ten que entrar, o sea, o ferro ten que entrar en dentro do tubo. Para que os tubos queden firmes, porque se facedes ao mellor un pouquiño máis largo, blandean moito. Entonces, para que quede máis firmes, poñémoslle unhas canas, se non vos dades en amarrar ben como a min, pois podedeslle poñer unhas bridas. Mellor o pau pola parte de abaixo e o rabo da brida tamén, que vos quede para abaixo, porque así non vos tropeza na tela. Queda a tela como máis libre e non a rompedes. Cada cuadradiño deses pertenece ao croquis que fixen antes. E así non hai problemas de que se podan borrar as etiquetas, porque en 2 meses de condensación de agua, de regar e así, podense borrar. Bueno, a mí sempre se me borran, por iso sempre o fago agora así. Entón eu sei que este primeiro cuadradiño é este, que son tomates amarillo melocotón. O seguinte cuadradiño, que tamén é así grande, é un tomate rojo grande, que me gusta a min moito, e así vou marcando todos e así non hai problemas nunca de saber que é o que teño en cada cousa. Eu, de verdad, que probín de moitas maneiras, con todo tipo de retuladores permanentes e plastificando e todo, borranse. A intemperie, borranse. Isto gardo na
na casa e así non se borran nunca. Só quedaría cortar a tela á medida e colocarlla. Para que non se levante, para protegela do vento e que non se mova, podemos botarlle terra ou poñerlle como un pau, que é o que vou facer eu polo menos pola parte de aquí. Porque deste xeito, un pau que lle pese ben, é moito máis fácil se un día, cando sean as plantas un pouquiño máis grandiñas, se un día quero destapalo para que lle dé un pouquiño mellor o sol ás plantas, é moito máis cómodo. Agora, algúns días de sol, podédelo destapar para que lle dé o soliño e a esperar a que medren as plantiñas. Se tendes algunha dúda máis, facedemos saber nos comentarios. Por hoxe non vos contou nada máis. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.